de esta concentración. Y vamos a comenzar con una canción, esta es la canción do povo, la canción del pueblo. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el mundo nacerá cuando salga el sol. Y unirás a nuestra causa, ven y lucha junto a mí, tras esta barricada y un mañana que vivir. Si somos esclavos o libres, depende de ti. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Ven dispuesto a combatir, hay una lucha que ganar. Muchos hoy van a morir, estás dispuesto a derramar tu sangre en las calles de España por la libertad. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Gracias. Boas tardes, benvidas e benvidos. Fixemos este chamamento no día de hoxe a nivel nacional debido a que seguimos na loita por unhas pensións públicas, estando en contra da aprobación polo Parlamento Europeo dos PEP e tamén en contra da mochila austriaca. A compañeira Conchi lerá o manifesto. Hola, boas tardes a todos. O futuro hai que traballalo e o presente hai que defendelo. O pasado 4 de abril no Parlamento Europeo aprobáronse os plans europeos de pensións privadas, o PEP, que serán transferidos aos distintos Estados membros da Unión Europea. Foi resultado de unha interesada alianza de toda a dereita europea contra a clase traballadora. Tanto os plans europeos de pensión privadas como a mochila austríaca son un cruel contra o sistema público de pensión. Queren dinamitalos e buscan camuflarlos coa ilegalidade que lles vai ben aos intereses dos grandes do poder económico, banca, aseguradoras e multinacionais. Calqueira dos plans privados colócanos aos traballadores e traballadoras nun horizonte de vida máis precaria. Mentras as clases podentes ofréceselle un campo de negocio máis rendible para o seu engorde económico, e a Europa dos mercaderes de monopolios multinacionales e globalización. Son os que impoñen as leis que queren para o seu beneficio, utilizando políticos servís, mientras someten a clase obreira a precarización económica e social. Como resposta a tanta senrazón, a Coordinadora Estatal en Defensa do Sistema Público de Pensións, na que Modepen forma parte, propuso para este día movilizacións en todo o Estado. Non estamos sós, pois hoxe, en preto de 300 poboacións do Estado, estamos manifestando en contra e en defensa dos servicios públicos. Temos que mostrar a máis enérxica denuncia e rexeitamiento contra unhas medidas que non teñen máis intención que a de dinamitar os sistemas públicos de pensión, un dos máis valiosos dereitos do mundo do traballo. O fan desde Bruselas como coartada para salvarlle a cara aos gobernantes dos países asociados. A trampa é evidente. Pero non lle ximos a desear que tan perversas medidas
contra os nosos dereitos a espoida en poñer en práctica. Temos forza potencial e temos experiencia organizativa para facer eficaces as nosas movilizacións, como xa temos demostrado, e non nos van a parar. Os sistemas públicos de pensión son nosos, dos traballadores e traballadoras, así como veñen sendo dende as históricas sociedades de socorro mutuos nacidas no século XIX. E non imos permitir que os mercaderes de Europa non lo rouben para dar satisfacción e ambición desmedida dos máis ricos. Ao longo da historia, a clase traballadora tivo que loitar con heroico sacrificio para lograr dereitos que son propios. Hoxe tócanos defendelos coa participación activa e solidaria que o mundo do traballo nestes momentos necesita. Por iso, coa vista posta en setembro, cando se elaboran os orzamentos xeral do Estado, anunciamos que imos manternos con toda disposición mobilizadora e facer o máis estrito seguimento sobre as condicións económicas que lle asignan as pensións públicas. Facemos un chamamento á cidadanía, aos mozos, aos estudiantes, aos traballadores e traballadoras, aos parados, ás mulleres, aos nosos fillos e fillas, aos nosos netos e netas, para que se mobilicen connosco pola defensa do público. Todo por todo o público, que é noso. Pagámono os traballadores e traballadoras con noso esforzo do traballo de cada día. Pola defensa da sanidade, a educación, a dependencia, a vivencia, o traballo, absolutamente por todo canto ten que ver coas nosas condicións de vida para os de hoxe e os de mañán. Non permitamos nunca que a xeneración que veñen detrás poidan ter unhas condicións de vida peor que as nosas. Fagamos posible un mundo máis respetuoso con medio natural e con todo canto nos rodea, porque o problema non está na falta de medios, o problema é a avaricia desbocada de uns poucos que queren quedarse con todo, aos que hai que dicirlles que o mundo non é a súa finca particular. Como dixen en un principio, o futuro hai que traballalo, o presente hai que defendelo, hoxe, mañán e sempre. Saúde e liberdade. Goberne quen goberne, as pensións se defenden. A continuación, o compañeiro Sé falará da mochila austriaca. Saúde, boas tardes. Esta convocatoria, no día de hoxe a nivel nacional, por a Coordinadora Estatal da Defensa das Pensións e Modepoint, para lembrar ao Goberno as nosas reivindicacións e decirlle que goberne quen goberne, as pensións deféndense. As nosas reivindicacións de blindar as pensións na Constitución, revalorización automática das pensións ao IPC, equilibrar e establecer a pensión mínima ao salario mínimo, restablecer a xubilación aos 65 anos, a eliminación do copago farmacéutico e total rechazo aos PEPs e cualquier reforma imposta polo gran capital para despós impor nos países membros. Total rechazo a mochila austríaca como modelo de pensións e prestación de sanidade en España, porque goberne quen goberne, as pensións se defenden, porque non podemos nin podemos aceptar a mochila austríaca, porque eliminará todo o réxime de contratos laborais, eliminará o sistema público da sanidade, pasando a privada,
e todas as instalacións sanitarias pasarán a ser privadas, roubándonos a todos cuantos traballadores fixemos posible o noso sistema actual. Con noso diñeiro ao longo dos anos. Foi feito, pasaremos a ter que pagar cada unha das consultas médicas, a ter que pagar cada unha das recetas farmacéuticas cando teñamos que acudir. E non só iso, temos que, ou se ten que levar a factura verificada e depois de 3 meses aproximadamente é cando retornan un 40% do que se pagou, tanto en medicina como en farmacia. O mesmo que todas as medicinas se pagarán na botica, na farmacia, toda e cada unha da que se compre, e de aí separarán as que son de previo pago e as que son de pago completo por parte da persona que as reclama. Eliminará o sistema de urxencias de ambulancia medicalizadas e ingreso inmediato para intervención. Si traballas, o empresario ten o día a súa aportación ao sistema laboral e o traballador xunto co seu seguro privado de asistencia médica serás atendido. Senón, as ambulancias dan volta e mandan os paramédicos. E pasas, si se chega a más dos colexios universitarios, a facer como si foses unha cobaya, unha persona a quen experimentar. Todo pasará a ser de pago total, como está imposto en USA e implantado en maior ou menor medida depois da contienda mundial polo plan Marshall en toda Europa. Conquistada por eles, fixeron que España, co embargo por colaboración nazi, tuvera que recurrir á Lei de Sanidade aprobada pola República no ano 1909 e ampliada no ano 1917. Pensións que desde que finou a Guerra Civil teñen e se fan efectivas. Non, non, non a mochila austríaca. Non, non e non as medidas de imposicións da Comunidade Europea. Non, non e non a pasividade dos sindicatos ante este abuso, intento de modificación e roubo de noso sistema de sanidade e pensións. Porque goberne quen goberne, as pensións deféndense. Os pensionistas actuales pasaremos de implantarse a cobrar pensións non contributivas. Por iso, eu digo, non, non e non a mochila austríaca. Non, non e non a todo imposto polo gran capital e as súas multinacionales financieras, farmacéuticas e de medicina. A todos nos afecta, non só aos pensionistas, afecta a todos os traballadores de España. Ten que ser recollidas as pensións como dereito constitucional de obrigado cumprimento e cubrir os déficits de cotizacións cos presupostos xerais do Estado. Temos máis dereitos que a Iglesia, máis dereitos que a Casa Real, máis dereitos que a casta política para ter o noso servicio as pensións de sanidade e médicas. Goberne quen goberne, as pensións deféndense. Goberne quien goberne, las pensiones se defienden. Goberne quien goberne, las pensiones se defienden. Mirade, ahora voy a hablaros sin papeles. Estamos en un momento muy crítico. No mes de septiembre, como ya se faló, va a haber los orzamentos. Nuestro futuro como pensionistas está en el aire. É moi importante estas concentracións, aunque creades que non. Temos que estar aquí
temos que seguir loitando e temos que facer un chamamento a nosos compañeiros, a nosos veciños, a nosos familiares, que nos axuden para loitar por o noso. Si non, non facemos nada. Por favor, sigamos na loita e sigamos aumentando o número, que o que dice que o número non é importante, é importante. Goberne quen goberne. Para rematar, o compañeiro Seve cantaranos unha cantiga. Como sempre, vémonos o próximo lunes primeiro de mes, que será un de suyo. Aquí estaremos diante do marco para continuar coa loita, porque o futuro hai que traballalo e o presente hai que defendelo. Goberne quen goberne, as pensións se defenden. Adiante.